Certo, nervioso, nerviosísimo, terriblemente nervioso. Funo sempre sigo a selo, pero por que insiste vostede en que estou tolo? A doenza aguzara mos sentidos, non mos destruíra nin mos eivara. O oído era o máis agudo. Oía todas as cousas do ceo e máis da terra. Oín moitas cousas do inferno. Como vou estar tolo daquela? Escoite, e mire con canta cordura e con canta calma lle fago relato da historia inteira. É imposible dicir como se me meteu a idea na cabeza, pero, unha vez concibida, perseguiume día e noite. Propósito non había, paixón ningunha. Eu quería yo ao vello. Nunca me fixera mal, nunca me insultara. O ouro non lle tiña gana. Coido que foi polo ollo. Sí, así mesmo. Tiña un ollo que parecía de boitre, azul claro, cunha tona por riba. Cada vez que me fitaba callábaseme o sangue e así pouco e pouco, moi gradualmente, fun tomando a decisión de quitarlle a vida ao vello, para librarme do ollo dunha vez por todas. Pois ben, velaí o quid da cuestión. Vostede pensa que estou tolo. Os tolos non saben nada, pero tiña que verme a min. Tiña que ver con canta destreza procedín, con que precaución, con que premeditación, con que disimulo emprendín a tarefa. Nunca tan amable fora co vello como na semana anterior a matalo, e todas as noites, por volta das 12, xiraba o fecho da súa porta e abría, non sabe con que cuidadiño. E logo, cando xa entornara abondo para que me collese a cabeza, metía dentro unha lanterna cega, toda cerrada, para que non saíse dela nada de luz, e logo asomaba a cabeza. Ah, que risa lle había de dar se vise con que astucia me asomaba. Movíame devagar, moi devagar, para que o vello non espertase. Tardaba unha hora en meter a cabeza enteira pola abertura, ata que o vía deitado na cama. Como ia ser así despelido un tolo? E logo, cando tiña a cabeza ben asomada ao cuarto, abría a lanterna con cuidado, non sabe con canto cuidado, con moitísimo cuidado, porque as bisagras renxían. Abría o mínimo para que un só raio de luz alumase o ollo de boitre. E isto fíxeno nada menos que 7 noites, todos os días xusto ás 12, pero o ollo apareceume sempre pechado, e por iso era imposible cumprir co traballo, porque non era o vello que me anoxaba, senón aquela fonte de mal agoiro. E todas as mañás, cando raiaba o día, entraba con paso forte no dormitorio e faláballe con coraxe, dirixíndome a el polo seu nome en ton animado, e preguntáballe que tal pasara a noite. Así que, xa ve, tería que ser un vello moi sagaz, pero moi sagaz, para sospeitar que todas as noites, xusto ás 12, ia eu mirar como dormía. A 8ª noite tiven aínda máis cuidado que de costume para entornar a porta. A man dos minutos dun reloxo móvese máis rápido que a miña propia. Nunca antes daquela noite sentira o alcance das miñas propias facultades, da miña sagacidade. Custoume conter os meus sentimentos triunfantes, pensar que ali estaba eu, abrindo a porta, pouquiño a pouquiño, e que el nin en soños adiviñaba o que facía e pensaba en segredo. Mesmo rin polo baixo pensalo, e tal vez me oíse, pois moveuse no leito de súpeto como sobresaltado. E agora pensará vostede que recuei. Pois non, o cuarto estaba negro como a boca do lobo naquela escuridade total, e por iso eu sabía que el non distinguía que a porta estaba aberta, e seguín a entornala, sen cesar. Tiña a cabeza asomada e estaba a piques de abrir a lanterna, cando o polgar me escorregou no fecho de lata e o vello se incorporou na cama berrando: «Quen anda aí?» Eu quedei en absoluta inmobilidade e non dixen nada. Estiven unha hora enteira sen mover un músculo, e en todo ese tempo non sentín que se volvese deitar. Seguiu sentado na cama, coa orella posta, igual que eu fixera noite tras noite aguzando o oído para distinguir o ruído dos escarabellos da morte. De súpeto, oín un leve xemido e comprendín que era o xemido do terror mortal. Non era un xemido de dor nin de pena, non, senón o ruído abafado e quedo que nace do fondo da alma cando está atenazada polo medo. Coñecía ben aquel ruído, moitas noites, xusto ás 12, cando todo o mundo dormía, xurdira do meu propio peito, intensificando co seu espantoso eco os terrores que me volvían tolo.
Digo que o coñecía ben, sabía o que sentía o vello e compadecío, aínda que por dentro me daba a risa. Sabía que estivera esperto des que oíra o primeiro ruidiño, des que dera a volta na cama. Desde ese momento foran incrementándose os seus temores. Levaba todo o tempo tratando de convencerse de que non era nada, pero en balde. Dicíase, non é nada, só o vento que entra pola chiminea, es un rato que anda por aquí, ou es un grilo que cantou e calou. Si, levaba todo o tempo tentando tranquilizarse con aqueles contos, mas descubrira que todo era en van. Todo en van, porque a morte, ao achegárselle, axixara coa súa negra sombra e envolvera a vítima. Era a influencia lutosa da sombra inadvertida o que lle facía sentir, malia non ver nin oír, sentir a presenza da miña cabeza no cuarto. Cando levaba agardando moito tempo con gran paciencia, sen oír que se volvese deitar, resolvín abrir unha pequenísima regaña na lanterna, e abrina, non imagina con que sixilo, ata que por fin brotou da fenda un só raio mate, como fío de araña, e alumou o ollo de voitre. Estaba aberto de par en par, e eu enfurecinmo miralo, vino con perfecta nitidez, todo el dunha apagada cor azul, cuberto por un noxento veo que me estremeceu ata a medula mesma, pero non alcancei a ver nada da cara, nin da persoa do vello, porque dirixía o raio como por instinto xustamente cara aquel condenado punto. Non lle dixen antes que iso que vostede chama erradamente tolemia non é senón unha agudeza excesiva dos meus sentidos? Pois ben, agora dígolle que chegou aos meus oídos un son baixo, xordo, rápido, como que fai un reloxo se envolven algodóns. Ese outro son tamén o coñecía ben, era o bater do corazón do vello. Multiplicou a miña furia, igual que o redobre dun tambor estimula a coraxe dun soldado. Así é todo, contívenme igual e quedei quieto. Apenas respiraba, sostiña a lanterna perfectamente inmóvil. Quixen comprobar o quieto que era capaz de ter o raio apuntando o ollo. Entrementres ia aumentando a retreta infernal do corazón, acelerábase, intensificábase por momentos, o terror do vello tiña que ser enorme, cada vez soaba máis alto, máis alto por momentos. Fíxese ben, xa lle dixen que son nervioso, e tanto, así que en plena madrugada, rodeado polo silencio horrible daquela casa vella, un ruido tan espantoso como aquel infundiume un terror incontrolable. A pesar diso, aínda me contiven uns minutos máis e seguín quieto. Pero o latexar era cada vez máis e máis forte. Parecíame que o corazón tiña que acabar reventando, e entón apoderouse de min outra preocupación. De seguro que o veciño sentía o ruido. Chegaralle a hora o vello. Cun berro rachado abrín a lanterna por completo e lanceime ao interior do dormitorio, e el berrou unha soa vez. Nun instante arrastrei no piso e emborquei a cama enriba, pesada como era. Logo, sorrín con ledicia ao constatar que xa estaba feito. Pero durante moitos minutos máis, o corazón seguiu a bater cun ruido amortecido. Aquilo, porén, non me irritou. Non sabía oír a través das paredes. Ao cabo, cesou. O vello morrera. Retirei a cama e examinei o cadáver. Si, estaba morto, mortísimo. Pousei a man no corazón e deixei ali durante moitos minutos. Non había latexo. Estaba máis que morto. Xa non me daría problemas. Se segue a pensar que estou tolo, ha de cambiar de opinión cando lle describa as prudentes precaucións que tomei a hora de agochar o cadáver. A noite ia acabando e traballei con presa, máis en silencio. Para empezar, despecei o corpo. Cortei a cabeza, os brazos e as pernas. A seguir, levantei 3 táboas do sollado do cuarto e depositeino todo entre os rastreis. Despois recoloquei as táboas con tanta violencia e con tanta astucia que ningunha mirada humana, nin sequera del, podería percibir que ali pasaba algo. Non había nada que lavar, ningunha soa mancha, ningunha pinga de sangue. Xa me preocupara eu diso. Quedara todo recollido nunha maseira. Cando deixei cumpridos eses labores eran aínda as 4 da mañá, tan escuro como a medianoite. Cando a campá deu a hora, sentiuse petar na porta da rúa. Baixei a abrir con bo ánimo, pois, que tiña que temer aquelas alturas. Entraron 3 homes, que se presentaron como axentes de policía, moi amables eles.
Un veciño oíra un berro en plena noite. Levantáranse sospeitas de que alí había algo raro. Dérase parte, eles recibiran a orde de rexistrar o edificio. Eu sorrín. Acaso tiña algo que temer? Franqueilles o paso aqueles cabaleiros. O berro, díxenlles, dero eu, porque tivera un pesadelo. O vello estaba de viaxe, comentei, no campo. Delles os meus convidados unha volta por toda a casa. Insteinos a rexistrar en condicións. Ao final, levéinos ao cuarto del. Mostreilles os seus tesouros, confiado, imperturbable. Co entusiasmo da miña confianza, levei unhas cadeiras a aquel cuarto e púxenos a descansar xusto alí das súas fatigas, mentres que eu, encoraxado enormemente polo meu triunfo perfecto, coloquei o meu asento en riba mesmo de onde repousaba o cadáver da vítima. Os axentes quedaron tranquilos, convenceros a miña actitude. Eu sentía unha serenidade brallante. Tomaron asento e, mentres eu respondía con animación, eles parolaban sobre cousas cotiás. Pero dalí un pouco decateime de que palidecía e pesoume telos aló. Doíame a cabeza e pareceume que me pitaban os oídos, pero eles seguían aló sentados a parolar. O pito fíxose máis nítido, continuaba e facíase máis nítido. Eu falaba con máis soltura para librarme da sensación, pero continuaba e adquiriu decisión, ata que ao final, despois dun anaco, descubrín que o ruído non nacía de dentro dos meus oídos. Sen dúbida que nese momento se me barreu a cor, pero falei con máis desenvoltura e nun ton máis alto. E máis o ruído intensificábase, e que podía facer? Era un son baixo, xordo, rápido, como que fai un reloxo se se envolven algodóns. Impei, pero os policías non oíron. Falei a ritmo máis acelerado, con máis vehemencia, pero o ruído non deixaba de aumentar. Erguínme e puxenme a discutir sobre parvadas, alterado e con acenos violentos, pero o ruído non deixaba de aumentar, porque non marchaban xa de vez. Movínme polo cuarto ás alancadas, como se me enfurecesen os comentarios deles, pero o ruído non deixaba de aumentar. Deus, que ia facer? Fumeguei, esbardallei, xurei, collín a cadeira en que estivera sentado e arrastreina polas táboas, pero o ruído impúxose a todo demais e seguía medrando. Aumentaba e aínda así os homes seguían a parolar como se tal cousa e mesmo a sorrir. Era posible que non oísen. Deus todopoderoso, non, oíano tal. Sospeitaban, sabíano, estaban a facer burla do meu horror. Estaba convencido entón, estou convencido agora, pero calquera cousa era preferible aquela agonía, calquera cousa era máis soportable que aquel escarnio. Xa non aturaba máis aqueles sorrisos hipócritas, ou berraba ou morría, e outra vez, oian, máis forte, rufiáns, berrei, deixade de disimular, confeso, arrincade as táboas, aquí. Iso que se oe é o latexo do seu noxento corazón.